Esta delegación de expertos en náutica tivo ocasión de coñecer os atractivos que ofrece a Marina Cabo de Cruz, así como tamén a Ría de Arousa, un dos destinos turísticos en auxe que máis medrou nos últimos anos a nivel de tránsitos portuarios. A finalidade de que estén aquí representados os 50 países náuticos de toda Europa cos seus correspondientes periodistas pois promocionar o que é a nosa ría, promocionar os nosos náuticos e que facer de Galicia pois un produto que é a náutica que genere turismo, que genere un movimento económico importante. E o objetivo é enseñar a ría, enseñar a nosa natureza, a enseñar a nosa gastronomía e todos os nosos produtos que temos aquí, non? Ademais da repercusión desta visita a nivel europeo, supón un incentivo máis para o porto crucense, que seguirá a traballar para incrementar a súa oferta de servizos de cara ao turismo internacional. Un orgullo que un náutico humilde, pequeniño como é o noso, que este dando uns pasos moi avanzados para ser reconocido en Europa. Temos que agradecer realmente á Xunta de Galicia, ao Concello de Boiro, a Turismo de Galicia, que sempre conten con nós, que sempre estén pendientes de que nós estemos en este tipo de actividades, porque para nós é un bulo de futuro, está claro. Hoxe era todo un orgullo ver aquí un babel de idiomas, xente falando alemán, xente falando francés, xente falando inglés, era todo un orgullo que nos obliga a poñernos as pilas. Eu creo que a partir de agora xa non só temos que pensar en gallego ou pensar en castelán, tamén temos que pensar en inglés, en francés, en alemán, porque cada día somos máis internacionales. O Galicia Atlantic Destination é un proxecto promovido pola Xunta de Galicia, co fin de seguir a promocionar Galicia como porto único en toda Europa.